Bueno, sabíamos que iba a ser un partido complicado contra un rival recén descendido da Sobal. Costounos moito entrar en xogo, a súa boa defensa cos impares costounos moito ter ritmo de bola. En ningún momento soubemos romper a súa defensa. Comezar cun derbi sempre é moi apasionante, máis con este ambiente que había no pabillón, que era un ambiente increíble, que había as túas aficións que animaban tanto de un lado como do outro. Empezar así é increíble, ademais gañando como fixemos é increíble. Despois, para o resto da temporada, esperemos que ir crecendo como equipo, intentar seguir o bo nivel da temporada pasada, pelear por estar o máis arriba posible. Despois as expectativas da tempada, pois paso a paso, partido a partido, a competición nos colocará no lugar onde estemos.